Podo comezar, non? Sí. Moi boas, eu son Martín e hoxe veño presentar os argumentos a favor de que a masificación turística é un problema en Galicia. Primeiro quero comenzar falando sobre o ámbito económico. As subidas de prezo na vivenda. Especialmente agora vou centrarme na nosa capital, en Santiago de Compostela, e temos os datos de que en marzo de 2016 o metro cuadrado na vivenda valía 1.700 euros. E agora, en enero de 2025, os datos máis recentes que temos é de 2.000 euros. Notase que temos unha diferencia de 300 euros nestes últimos 9 anos. Tamén quero presentar agora unha noticia que temos aquí do diario que, pode ser aquí que Galicia é a comunidade onde máis creció o precio da vivenda en o último ano, 20 veces por encima da media. É dicir, que só entre o ano 2023 e 2024 subiu un 21,3% o precio. Isto supón un 20% máis que no resto do país, que a súa media é un 1,3%. Seguindo co seguinte punto, que quero falar sobre as subidas de precio na hostalería. Os hostaleros aproveitanse moito do turismo, non? Sobre todo do abarrotemento nos locais. É dicir, é como a oferta e demanda. Aproveitanse de que ten moita demanda os seus produtos, entón suben os prezos. Temos aquí unha noticia da Voz de Galicia que o café sube a la cuesta de enero en Vigo, 1,9 euros. En 2010, máis ou menos, un café normal pode valer entre 1 euro ou un pouco máis. Pois aquí mesmo en Galicia, neste ano, vale un 90 ou pode, máis ou menos similar, ou pode ser máis. Quero seguir falando sobre a sobrecarga de espacios naturais protegidos. Aquí, teño dos exemplos, a Fraga do Eume e máis as Illas Cíes. A saturación e o deterioro destas, neste caso temos o deterioro aquí nas Fragas do Eume e a saturación nas Illas Cíes, provocan unha mala fama para a nosa comunidade. Aquí, como vemos, temos unha reseña dun rapaz que viño de turismo aquí a Galicia e deixa unha mala fama sobre a nosa terra. Quero seguir falando tamén sobre a mala xestión dos residuos. As festas, as praias e os lugares de interese turístico, como eu falei antes, degradanse moito. Por qué? Por culpa de que, o ser humano é un pouco sucio, como quen din, non? Por culpa desto, os concellos, nos sistemas de limpieza, satúranse moitas veces, non? Aquí temos, este exemplo. Isto tamén provoca nos lugares onde tirase lixo e demais un mal olor e é totalmente antihixiénico. E por último, quero falar sobre o tema do tráfico. Un turista, cando ven aquí en Galicia, no aeroporto de Santiago, por exemplo, sole alquilar un coche. Isto que supón? Que todos os turistas que veñen en verano, máis o resto de coches que ten a xente, supón unha gran cantidade de automóviles na estrada. É dicir, isto resúmese en menos plazas de aparcamento, por exemplo, unha persoa que non ten un garaxe na súa casa e ten que aparcar na rúa, se hai demasiados coches, por exemplo, que aparcan na súa zona, ten que aparcar moi lonxe, entón tarda máis en chegar a casa, por exemplo. Isto provoca un desagrado entre a xente da nosa terra. Isto tamén provoca atascos e tamén provoca moito ruido. Se ti vives nunha casa ao longo dunha estrada, nunha autopista, canto máis coches pasan, máis ruido tes na tua casa, a verdade non é o meu caso, pero non me gustaría estar, non? E tamén provoca un retraso nos servicios. Por exemplo, se hai un atasco moi grande, na saída de Coruña, por exemplo, e quere pasar unha ambulancia e demasiados coches e non enténdese, isto tamén provoca un gran problema. Tamén, como pode ser, nos servicios de reparto, de comida rápida, por exemplo. Quero rematar esta presentación dos nosos argumentos dicindo que na xusta medida todo pode ser bo, pero en exceso non todo pode ser bo. Moitas grazas.
Hola, soy Daniel, voy a falar... Perdón, Daniel, antes de que comences, sinto por si te interrumpí, por favor, que non se lle burra a ninguna persoa das que estades aí no escenario estar co móvil. É unha completa falta de educación e ninguén está aquí obligado. Se non vos interesa, podes marchar. Así que, por favor, que non se vos ocurra coller o móvil. Sí, perdón. Bueno, pois se queredes folios, podes vir collelos. Daniel, cando queiras. Daniel, vou falar sobre a masificación turística en Galicia. Se pensamos nun destino turístico, pensamos en Barcelona ou Madrid. Un destino turístico suben os prezos das vivendas disparadamente e teñen dificultades para a súa vida cotidiana. Pero isto pasa en Galicia? Non. Vamos a dar datos e opinións nosas para contrastar estes argumentos. Os datos demostran que o turismo en Galicia está lonxe de ser masivo. No ano 2023, Galicia recibiu ao redor de 6 millóns de turistas, unha cifra moi inferior ás máis de 30 millóns que recibiu Cataluña. Ademais, a densidade turística en Galicia é baixa en comparación con outras rexións. Temos máis de 29.000 km cuadrados de territorio, o que permite unha distribución moito máis equilibrada. Outro punto a favor sobre o modelo turístico sobre as diferencias en Galicia, os turistas non están repartidos por diferentes lugares, como, por exemplo, Santiago de Compostela, Lugo ou Vigo. Ademais, o tipo de turismo que recibimos non é de sol e praia en masas. Como en outras rexións de España, o Camiño de Santiago atrae a milleiros de turistas, pero faino de forma máis ordenada. Moitos argumentos que o turismo pode xerar problemas de vivenda, pero en Galicia non. Estamos a vivir unha crise habitacional causada polos turistas. O prezo de vivenda non se disparou grazas aos turistas, senón por outros factores, como pode ser as novas promocións inmobiliarias ou despoboación rural. En definitiva, Galicia non sufre os efectos negativos ao turismo masivo, porque o seu modelo é diferente. Non temos un turismo que expulse aos residentes nin que destrúa o noso patrimonio, senón que contribúe á economía local, á conservación de territorios e que a protección da nosa cultura no mundo. O turismo en Galicia non é un problema, senón unha oportunidade de sestronancia. Boas, soy Xavier. Venía a refutar a idea que plantexou o colega de que o turismo en Galicia o compara con o de Barcelona ou o de Madrid, que non ten nada que ver. Por exemplo, dixo que había 6 millóns de turistas en Galicia respecto ao ano pasado ou así. Quere dicir que eso tamén se considera masificación turística, que, por exemplo, no Camiño de Santiago, con eses 6 millóns de persoas que ven extra, faise un gasto do chan que afecta moito ao suelo, e hai que repararlo, lógicamente. Isto crea moitos problemas, porque está cortado un medio de turismo durante moito tempo. Tamén, o turismo en masa, que decía, tanta xente que ven a la vez crea problemas non só en lugares rurais, como que decía, nos povos abandonados e tal, tamén nas zonas máis visitables, como as Illas Cíes ou illas máis atlánticas, que se sobrepoan de xente, eso é un problema, e crea moito atasco, a xente que vive ali e que traballa ali, crease moitos problemas, e logo mantelo despois de que as vacacións e tal, é moi difícil. Quería decir que eso, que moitas especies vense afectadas da fauna e da flora a todos estes movimentos de masificación rural. ¿Queredes decir algo? No, pues entonces sí, no pasa nada.
Por exemplo, vou dar un exemplo, que son as aves. As aves son moi afectadas ao ruido. Durante estes tempos de masificación rural, en verano, moitas aves, por exemplo, das illas atlánticas, vense reducidas a súa forma de vida e de reproducción, que fai que o seu número baixe, os parques naturais de Sistoas, por exemplo, veanse reducidos hasta un 200%. Non teño nada máis, así que aquí acaba a nosa reputación. Bueno, soy Aaron y vengo del colegio Calasanz y hoy vengo a contraargumentar lo que dijeron los compañeros los que tengo a mi derecha. Perdón, antes de que comece aquí, por favor, recordar que todas as intervencións teñen que ser en galego. Nada, xa podes comezar. Hola, soy Manuel Blanco e hoxe vou a refutar o dito anteriormente polos nosos compañeros. Como ben mencionas no teu punto anterior, di que hai moita extensión do terreno en Galicia e que, por así decirlo, os turistas deberían diversificarse por distintas zonas. Pero isto é unha mentira, é unha realidade que hai zonas moito máis rurais que non se soen transitar por ser turistas, porque o que buscan un turismo, por así decirlo, de praia, terraza, estar así un pouco a aproveitar o clima que temos aquí en Galicia. Tamén, estes son decantarse por cidades como Sanxenxo ou zonas como Rías Baixas e así as cías. O que fan sobreexponer estes lugares chandos de xente, pero non xente de pouco en pouco, sino nolas moi grandes, con moita poboación, que moitas veces os nosos lugares non están preparados para recibir esta poboación. Vese bares abarrotados, restaurantes que non ten mesa, tens que esperar unha moita cantidad de tempo que ti simplemente non dispós, porque, por exemplo, ti tes unhas vacacións que esa aproveitar non ten mucho sitio, porque moitos deste país somos traballadores e son ter as vacacións en agosto. Agosto é o mes onde máis xente viaxa, onde máis xente soe a estes lugares, en estes lugares. E ti, cando tes as vacacións, tamén queres disfrutaros, como exemplo, a vosas familias, os fillos, a vos amigos. E claro, ti, cando queres ir a estes lugares, a tomar algo, por exemplo, e ves que hai unha gran cantidad de cola de espera, e que esa xente de encima está esperando trate mal, queixas nas redes sociais sobre o maltrato que hai en estes sitios, é simplemente porque os traballadores tamén están cansados deste trato que teñen por a presión acumulada a recibir tanta xente, por así decirlo. Ademais, estes afectan negativamente a nosa poboación,
Por exemplo, a miña nai ten unha peluquería e a cerrou hace pouco, e agora unha compañera súa me preguntaba se podía conseguir traballadores para eles. E claro, en febrero que un buen mes para a peluquería, simplemente a xente, cando ela chamaba a pedir a información, decía, sí, te contratamos. Isto é porque a xente está moi quemada. A xente está moi quemada de estar nestes sitios. É un exemplo tamén como pasa na hostelería. Na hostelería a xente traballa 12 horas, tamén está de pé todo o tempo. Eles non queren recibir esta cantidad de turistas, queren sí, traballar, pero recibir esta cantidad de turistas non é algo bo. E, bueno, non teño máis que decir, porque tampouco eles han dado unos datos máis para os que rebatir. Despídome. Hola, soy Daniel. A nosa próxima representante está Marcos Tomón, pode dar os datos. Si estás mal, puedes salir un poquinho fora, que salga tua profe contigo, ou si queres que te dé un fumiño ou algo. O sea, si precisas salir non hai problema. ¿Perdón? Sí puede acompañar. Ah, sí, que precises. Con tal de que outro membro do equipo salga e fale un pouquinho, nada, non os preocupes por ela que agora é problema. Que siga. Vale, chicos, por favor, que salga outro membro do equipo, bueno, intentado que a niña prepara estar entre todos e seguro que os sabedes facer ben. Bueno, non temos máis argumentos que daros. Equipo en contra, ¿veis? Sí. Vale, pues.
Vale. Nada, pois comeza a conclusión un tipo a favor. Perdón por Sí. Perdón. Pronto, Carla. Sí, cando queiras. Bos días a todos, chamo Mateo e veño a facer a conclusión sobre o debate do meu equipo. Primeiro dicindo que todo o meu equipo máis eu seguimos co mesmo punto de vista do debate, con diferentes puntos como a subida de prezos. Porque obviamente, cando máis turistas veñan a Galicia, máis demanda de produto va a haber. E cando máis demanda de produto, máis subida de prezos. É unha cosa obvia. Como, por exemplo, o da vivenda, que é o que dixo o meu compañero Martín. E outro punto é os turistas que veñen aos espazos naturais protegidos a facer un uso indebido, como por exemplo fai pouco salió un artigo da Praia das Catedrais que decía que había xente que levaba anacos de pedra dos arcos a súa casa, sabendo que isto está prohibido, que é ilegal. E resumidamente, estos sitios sufren unha presión constante debido aos turistas que veñen a facer un uso inadecuado. E despois de todo isto, que ha demostrado, eu creo que a masificación turística é un problema e que se ten que ser reducido con unha toma de medidas con normas. Vou a concluir dicindo o que dixo o meu compañero Martín tamén, que na xusta medida todo pode ser bo, pero no exceso moi poucas cosas poden ser bo. Así que espero que moitas grazas por escoitar.